O mantemento dos parques e zonas de xogo infantil no municipio está a ser unha das prioridades do goberno ribeirense dende a súa chegada ao concello. De aí que iniciara un plan de mellora e mantemento destas instalacións. Na actualidade desenvólvense actuacións en Avesadas, Artes, Palmeira, Carreira e Bandaurrío, por un importe global de máis de 600.000 euros. Para nós era moi prioritario manter os parques infantís en bo estado. Sabemos que as instalacións públicas durante anos estiveron con un déficit de mantemento moi evidente. Había moitos parques infantís deteriorados, rotos, sucios, e dende o goberno municipal pois quixemos poñer en marcha un plan de mellora deses parques infantís. Neste momento temos actuacións no Parque das Avesadas, en Palmeira, en Artes, en Carreira e tamén en Bandourrío. Son actuacións que ascenden a máis de 672.000 euros para mellorar eses espazos infantís para a nosa mocidade. Sabemos, ademais, que hai necesidades urxentes noutras parroquias e noutros lugares que vamos a ir atallando pouco a pouco, progresivamente, ao longo deste mandato. Segundo explicou o propio alcalde, estas actuacións veránse complementadas tamén coa realización dun plan de limpeza en todos os parques das parroquias, para ter estas instalacións nun estado óptimo para o seu uso diario. Ademais desas renovacións integrais que estamos facendo ou da cubrición dos parques en Carreira e das Avesadas, pois estamos tamén facendo un plan de limpeza deses propios parques no resto das parroquias, porque sabemos que son zonas moi concorridas por rapazada e tamén por pais e nais, avós e avoas que levan a rapazada aos propios parques, non?